Bueno, boas tardes casi xa a todas e a todos e a todes. Eu son Eli e veño a hacer o papel de moderadora para as intervencións que temos agora de Daniela e de Mariam. Pola miña parte estou encantada de estar aquí, pareceme, ademais dun lugar fermoso, un momento fermoso para ter estas jornadas e unhas jornadas das que podemos sacar moitísimo información de valor e moitísimo do que aprender. E bueno, agradecida por esta oportunidade. Hoxe vamos a coñecer un pouquiño máis da labor que realizan Daniela Fernández e Mariam Mariño, o seu traballo historiando o diverso, para recuperar e reivindicar a memoria histórica do colectivo LGTBI+. Aquí en Galicia, e coa que tratan de darlle visibilidade a todas aquelas persoas que loitaron pola dignificación do noso colectivo, dos nosos dereitos e da nosa situación social. Bueno, as compañeras falarán durante uns 20 minutos aproximadamente. A idea é despois poder ter unha conversa con elas, así que vos animo a que vayades pensando as intervencións que facer cando elas rematen. As vou a pasar a presentar e logo xa lles paso a palabra. Aquí a miña esquerda está Daniela Fernández, que está nada no País Valenciá, e galega de adopción. Daniela estudou a licenciatura de Historia e o máster de Historia Contemporánea. Publicou un libro sobre a represión franquista baseado na investigación dos arquivos de defensa. Este traballo o acompañou co seu papel de activista en prol da recuperación da memoria, tratando de recuperar xunto á súa familia os restos do teu bisavó, fusilado polo franquismo. Bueno, fixo a súa tese aquí en Galicia sobre o clientelismo político, momento no que sae do armario como muller trans, e que acompaña tamén con activismo en Amizando, a Asociación de Persoas Trans, no papel de presidenta durante 2 anos. En 2018, grazas a unha bolsa da Deputación da Coruña, realiza unha investigación sobre feminismos, partidos políticos na provincia e comeza a interesarse pola historia da disidencia sexual e, tras o seu doutoramento, comeza a investigar con maior profundidade na historia e na memoria da Galicia LGTBI, de novo coa axuda da Deputación. Entón, bueno, Daniela nos contará, pero presento xa a Mariam. Mariam Mariño Costales é licenciada en Filosofía con grau pola Universidade de Santiago, entidade na que obtén a suficiencia investigadora en temas de antropoloxía aplicada e o mestrado de Educación, Xénero e Igualdade. Mariam, como investigadora no ámbito da antropoloxía feminista, céntrase nos temas de exclusión, discriminación social, sexualidade, sexo e xénero, feminismos, redes sociais e construción de identidades. Dende febreiro de 2005 ata a actualidade, desenvolve traballos de asesoramento, asistencia técnica, investigación e documentación para as liñas de igualdade do Consello da Cultura Galega. Neste contexto, destaca a coordinación técnica do álbum de mulleres, a realización de tarefas de coordinación e edición de Asaia, que é unha hemeroteca de publicacións periódicas feministas e LGTBI, a coordinación das jornadas de xénero e documentación e coautoría do informe Recuperación da documentación e memoria do movemento feminista organizado en Galicia e sobre os arquivos públicos de Galicia, unha perspectiva de xénero e feminista. Bueno, me gusta destacar que no ano 2000 recibiu o primeiro premio Legais pola aportación á cultura lésbica na Galiza, xa foi vai tempo da antiga entidade que estaba cita en Vigo, e a maiores actualmente atópase traballando nun fondo documental LGTBI no Centro de Documentación en Igualdade de Feminismos, do que esperamos que nos conte máis. Así que, benvidas, moitas grazas por estar aquí, vos escoitamos. Bueno, bo día a todos, todas e todes. Moitísimas grazas polo convite e por este espazo, non, para poder presentar este traballo. Mais que o traballo, tendo en conta o que vai falar despois a compañeira Marian, vou facer unha reflexión, non, sobre fontes e sobre como facer, non, este tipo de traballos sobre a disidencia sexual en datas, en cronoloxías nas que supostamente pois ainda non existía, non, o paraugas LGTBI. Bueno, tamén quería dar grazas a Carlos Callón porque pareceme que a súa presentación foi boísima tamén para introducir isto, non? E falando un pouco das mesmas cronoloxías. Antes de nada, eu quería situar un pouco o obxecto, non, da miña investigación, e tamén é un motivo polos que xurde, non? É porque sempre nos dicían que na Galiza, non, como este país escuro, atrasado, desligado do seu contexto, non? E desligado do mundo non puido ser algo como a diversidade, non puido ter lugar. Sen embargo, pois
a medida que fun e outras persoas, evidentemente, investigando, atopando fontes, atopando cuestións, pois levamos unha sensación un pouco de sorpresa, non? Observando que quizáis tiñamos moitos presuizos a hora de achegarnos ao traballo. Eu, agora, antes de comenzar, quero lanzar unha pregunta, que, bueno, non fai falta que respostedes, pero sí que imaginedes, que vos imaginedes na cidade da Coruña, no paseo marítimo, unha tarde calquera dun verán de 1914, non? Dese ano. E pensade que vos imaginades, que vos chega a cabeza nese ano. E logo xa falaremos desa cuestión. O maior perigo de todos, para min, a hora de facer este tipo de traballos, é facer presentismo, non? Que se lle chama extrapolar visións actuais. E aquí temos moito que debater, sobre todo con prego das siglas LGBTI. Eu son partidaria a utilizalas porque penso que temos que crear conexións que nos axuden a construir unha memoria colectiva, non? Pero é certo que ten o perigo de proxectar no pasado cuestións que son moi do presente, non? Por exemplo, certas identidades que se desenvolven quizáis hoxe en día, certos xeitos de expresarse esas identidades, os xeitos de velas nós, non? Polo tanto, penso que deberíamos, ou un pouco a miña intención, é desligar todo este paraugas no pasado alén do que é a historia gay, non? Que está moi ben, a historia da homosexualidade, a historia gay que se lle chama moitas veces, que xeralmente oculta ou non deixa ver outras cousas que van alén diso, non? E pois que interacciona tamén coas problemáticas que estou describindo. Centrando o enfoque, eu plantexo aquí as preguntas que me fixen a min mesma antes de comezar este traballo, non? En primeiro lugar, unha das cousas que eu pensei é que cando investigamos o pasado, sobre todo para datas, para épocas nas que non temos testamuñas orais, sempre ímos ter un nivel de suposición moi grande sobre as vidas destas persoas, non? Sempre ímos imaginar moito, incluso ás veces máis do que nos din as fontes, non? Ás veces porque nos leva a iso, ás veces porque tamén é unha cuestión persoal propia que nos obriga a mirarnos no pasado. Entón, as preguntas que eu me fixen a hora de facer este traballo eran principalmente tres, non? A primeira delas, que podemos chegar a coñecer en realidade deste pasado, destas vidas, destas persoas, non? A segunda, como interactuaron co seu contexto e, polo tanto, que reflexións podemos traer ao noso contexto, non? E, polo tanto, construir memoria. E a terceira, onde aconteceu. Unha cuestión que non é baladí, non? Porque realmente temos tamén, se temos unha imaxe pechada desta Galiza do pasado, inda máis pechada esta imaxe cando quizáis falamos do rural, non? Entón, o lugar do, o sea, a pregunta de onde aconteceron as cuestións ou estas historias ou estes acontecementos, pois é bastante interesante a hora de facer este tipo de investigacións, non? O primeiro que teño que dicir como historiadora que está traballando nisto é que é moi interesante, moi importante adaptar a fonte ao período que queiramos investigar, non? Non podemos facer entrevistas, por desgraza, a Rosalía, ainda que estaría moi ben, non? Ou algunhas outras vidas do pasado, pero sí podemos coñecer destas persoas a través da literatura, como ben expuso antes Carlos, non? A través da prensa, que é unha ferramenta super útil que penso que estivo un pouco subestimada a hora de facer historia, non? A través dos arquivos tamén, por suposto, non? Malia que isto traia moitos problemas, como veremos posteriormente. Tamén, como non, temos que ter en conta que, inda que esteamos desligadas, as persoas que investigamos nisto, raramente, dificilmente, seremos as primeiras que o facemos, non? Xa hai xente que traballou estes temas, xa hai xente que se fixo estas preguntas, non? E temos que procurar o xeito de conectar con todos eses traballos, con todas esas reflexións, con todos eses pensamentos que nos precederon, non? E que son moi interesantes para saber o que estamos a investigar. Aquí poño o exemplo de dous libros, un deles Hermafroditismo, de Richard Clemenson e Francisco Vázquez, outro Orgullo travestido, que nos fala do transformismo, do que falaremos despois, escénico, non, que se ven non son libros centrados no país, pois axúdannos tamén un pouco a fabricar este contexto onde imos situar a investigación. Como dicen, pois a merografía histórica, non a prensa, como unha das fontes principais a hora de procurar estes rastros no pasado. Aquí traio-vos, simplemente a modo de exemplo, non vou a facer a presentación do que é a historia LGTBI da Galicia neses anos porque non hai espazo, non? Pero estas son fotos de persoas catalogadas como homes ao nacer, non? Que
adoitaban vestirse de mulleres, imitar cantantes femininas, non? E subirse aos escenarios a facer números de transformismo que se coñecía. Era algo moi interesante que ia alén da vestimenta, porque eran persoas que tentaban representar o xénero oposto casi en todas as súas peculiaridades, non? Hai testemunhas por aí que nos falan de que, bueno, de que quen vía un espectáculo dunha destas persoas realmente pensaba que estaba vendo un espectáculo dunha muller. Ben, hasta aquí non hai nada novo. Casi todas coñecemos que existiu este proceso no noso pasado, non? Ben, é un proceso que xeralmente adscribimos a lugares como Madrid, non? Barcelona, mais que tamén chegou a Galiza. E aquí temos, por exemplo, 3 dos innumeráveis artistas que actuaron na Galiza naquelas datas e que, sen dúbida, tiveron que xerar debate, non? Tiveron que abrir os ollos a moitas persoas ou facer que as persoas se fixeran preguntas. E esa é unha reflexión que nós hoxe en día tamén podemos extrapolar para o presente, non? Como a sociedade galega do pasado puido falar, puido debatir ou puido pensar en cuestións de disidencia sexual, en cuestións de disidencia de xénero, non? Aquí, bueno, simplemente un dos resultados do traballo que estou facendo é un mapa para que vexades a magnitude deste proceso na Galiza nos anos 10, non? Estes son os artistas, algúns deles dos que actuaron e estas as principais cidades nos que o fixeron, non? Que tamén isto conéctanos coa pregunta anterior do onde, non? Porque non sempre foi nas grandes cidades, tamén temos aí Betanzos, temos Ponteareas, non? Temos Monforte, que era un lugar de referencia. Pois ben, son cousas que eu, sinceramente, os meus presuizos a hora de mirar cara ao pasado non me deixaban ollar, non? E aquí no medio temos unha foto que responde á pregunta que vos fixen ao principio. Nesta foto temos ao teniente de alcalde da cidade da Coruña, a un aviador que se chamaba Piñeiro, chamabanlle o home páxaro da Galiza, non? E o transformista Fregoli, que era o transformista máis famoso de toda Europa, non? No ano 1914, no Paseo da Coruña, este home ia facer un espectáculo vestíndose de muller e cantando cancións vestido de muller, mentras este outro facía piruetas acrobáticas co seu avión perto do Paseo Marítimo da Coruña mentras lanzaba folletos do espectáculo, non? O sea, é unha imaxe que eu en ningún momento tive na miña cabeza cando me acheguei ao pasado, non? É que me di moito, que me di canto nos contaron desa Galiza do pasado que non foi verdade, non? E canto nos precedeu que temos que recuperar, porque sin o pasado non podemos ser quen somos hoxe en día. Aquí traigo vos tamén a Tina Parry. Tina Parry era unha meniña de 12 anos, inda que, bueno, comentando cun compañeiro cando lle pasei esta foto, díxeme que respondía perfectamente a imaxe dunha persoa non binaria, mas, ben, era unha meniña que se vestía de meniño, non? Para facer cancións nos escenarios galegos. Aquí temos a vestida de toreiro, por exemplo, non? E aquí temos a Ernesto Folliers. Ernesto Folliers foi un dos máis famosos transformistas dentro do Estado español. Foi moi criticado porque Ernesto Folliers realmente parece ser que, polo que din as crónicas, a súa maior obra era representarse como unha muller sen ninguna dúbida de que o fose, non? Era o que chamaba a atención do público, ademais. Esta é unha foto de Folliers nun xornal galego, O sea, os galegos daquela época puideron ler un xornal e ver esta foto de Folliers. E aquí observamos outro proceso moi interesante, que é como a xente chegou a incorporar estas cuestións na súa linguaxe, non? Temos unha viñeta dun xornal da Coruña, onde di, la verdad que... Ernesto Folliers non, perdón, Edmond de Bris. Entón, na viñeta dicía, la verdad que Edmond de Bris está bien. E contestaba yo, hombre, don Saturno, con esos tisús e esas plumas todos estamos para comérsenos. Non. Estamos falando dun xornal da Coruña do ano 1910, non? Repito, isto é interesante deste tipo de cuestións. Na linguaxe da época utilizábanse os nomes destes transformistas para falar de política. Cando, por exemplo, falando de Fregoli, que foi o do espectáculo aéreo, pois cando mellor un concelleiro dun partido político, pois de repente ascribíase a outro partido, e isto na miña tese sobre o clientelismo, que é para as poucas cousas que me sirven agora para citar, era bastante habitual, non? Pois dicíase que fixo un Fregoli, non? Ou que era un Edmond de Bris, ou que era un Folliers, non? Era linguaxe que estaba na literatura, sobre todo xornalística, pero estaba aí, non? E estaba falando de persoas que deconstruían o xénero a niveis que nós hoxe en día loitamos por facelo, non? E eran persoas que estaban tendo un espazo a nivel de que hoxe nós queremos telo, e eran persoas, ademais, que estaban obtendo
pois moitas loanzas sobre o que estaban a facer, non? E tamén nos ten que chamar a atención, cando falamos do noso pasado simplemente como un espazo de resistencia e persecución, pois temos que ter en conta que tamén houbo outras actitudes cada diversidade, non? Non sempre foi esa idea pechada, desa Galiza pechada do pasado, non? Aquí temos outra das cuestións que nos pode dar a prensa, son ferramentas para ver como a disidencia sexual e de xénero pois adoitaba manifestarse, adoitaba aparecer nos xornais, non? Temos unha noticia do ano 1890 onde se di: hablaba ayer un colega dun hombre disfrazado que foi visto unha das últimas noches, disfrazado de muller. También nosotros hemos tenido noticia de que un hombre vestido de mujer foi visto na noche del 24 e 25 a las 11:15 e remataba o xornal no ano 1890. Si es por diversión, nos parece bastante inocente. Pois a mí pareceme moi interesante que un xornal do ano 1890 dixera isto. Que queredes que vos diga, non? Porque realmente aquí estamos observando tolerancia, non? Con esta cuestión. E tamén nos leva a plantexarnos o noso pasado como un pasado que non é sempre lineal, non? A historia LGTBI non parte do máis baixo para chegar ao máis alto. A historia LGTBI é unha historia de fluctuacións, é unha historia de reaccións, non? E iso temos que ter en conta hoxe en día. Podemos perder moito do que se gañou en outros lugares. Aquí poñemos outro exemplo do ano 1890, onde xa se intúe certa patoloxización, non? Neste tipo de actitudes. Unha patoloxización que, ademais, estábase investigando moito por aquelas datas, por parte de científicos, sobre todo médicos alemáns, non? E que tamén nos ten que levar a pensar ou a mirar no pasado cando hoxe en día se defende a patoloxización do diverso, non? De onde ven isto, non? La mujer que vestida de hombre entró en nuestra capital, custodiada por la Guardia Civil, a la llegada del tren correo de uno de estos últimos días, parece que no era un criminal, porque hai que tener en conta que cando se vía algo así moitas veces, rapidamente achacábase a criminalidade, algo que tamén se fai hoxe en día, non? Sino unha desgraciada. Venía la infeliz que ha perdido la razón, acompañada de una persona de su familia, y venía en traje masculino porque tal es su manía. Y esa es la manera que se muestre menos intranquila. Non? Pois o mesmo, paralelismos en todo momento, reflexións sobre esta sociedade do pasado. Aquí amósovos unha representación duns xenitais intersexuais que se fixeron nun estudo da Universidade de Compostela, non? Despois da Guerra Civil, que de novo tamén enmarca cunha memoria do noso pasado que vai alén do gay, non alén da homosexualidade. Aquí estamos falando xa de intersexualidade e estamos falando de que en períodos onde pensábamos que estas cousas non podían ser posíveis, a Universidade de Santiago de Compostela xa estaba debatindo sobre isto e estaba poñendo fotos de xenitais, non? E aquí temos un cartaz dunha película que a min pareceme super interesante, que se chamaba El misterio de los sexos. Según din as crónicas, é unha película que falaba dos cambios de sexo. É unha película do ano 1934 que se fixo en 32, perdade, que se fixo en Austria. Que pasou? Que coa chegada do nazismo non puido estrearse ali, sen embargo, foi dobrada ao castelán e percorreu cines e salas de todo o país, non? De todo o país galego. De novo, non? Esa imaxe da Galiza petrificada, non? Pois cando noutros lugares de Europa que supostamente podemos entender hoxe en día como punteiros estabanse prohibindo estas cousas, en cines e salas da Galiza, incluso rural, estabanse falando dos cambios de sexo. Según din na Filmoteca de Viena, non? Que son os que custodian a única cinta que queda disponible, saen imaxes tal cal de mudanzas quirúrxicas de sexo, non? Estamos falando do ano 32. Unha cuestión que entendemos, ademais, hoxe en día nas nosas memorias que non puideron ter lugar ata os anos 50 que un médico se lle ocurriu inventar a transexualidade, non? Harry Benjamin. E parece ser que en poucas ocasións nos facemos a pregunta de cando ese médico lle puso nome a esta cuestión, realmente estaba nomeando algo que estaba na súa sociedade dende moito antes, non? Polo tanto, cando facemos referencias, reflexións sobre unha memoria, sobre un pasado trans, sempre paramos aí, nesa década dos 50, pero quizáis temos os recursos e temos as probas para ir máis atrás, non? Teño que puntualizar que este non foi o cartaz, ou polo menos non teño probas de que fora o cartaz que se puso na Galiza. Este foi o cartaz que se puso uns anos despois nunha xira que se fixo a cinta por Bos Aires, non? Non sei como era aquí, pero supoño que non sería moi diferente. Nada, simplemente traigo un resume da investigación pois,
cousas que nos poden decir estas fontes. Por exemplo, se analizamos o número de veces que a diversidade sexual apareceu nos xornais, non? Podemos ver como foron eses fluxos e refluxos, podemos observar como a partir do ano 35 decaen, non? Decae e non significa que deixaran de existir estas persoas, sino que tiñamos un sistema que deixaba de nomealas, non? E tamén son reflexións. Podemos ver tamén a reacción da xente, a clasificación que se lle pode dar, non? Pois como algo intersex, algo máis pertencente ao trans, algo que espertaba persecucións, algo que acontecía nun só momento, algo que acontecía nunha durabilidade extensa, que ao falar dunha memoria trans pareceme moi interesante, non? Dicir que o mellor un home levaba 30 anos vivindo como unha muller, non? Pareceme que é algo que supera con moito os cauces da orientación sexual, non? E logo tamén non só está a prensa, hai outros arquivos, non? Hai outros arquivos, o que pasa que é moi difícil investigar estas cousas, moitísimo, porque é un tema tan transversal. Eu, cando estudaba o clientelismo político, íame ás actas dun concello e tiña para un capítulo da tese. Pero investigando sobre estas cuestións, tes que revisar todos os arquivos que se sean posíveis, porque o mellor nun aparece unha información, noutro non, noutro tiras moitas horas para non atopar absolutamente nada, non? Polo tanto, a colaboración con outras investigadoras, con xente que está facendo o mesmo, a constitución de redes, non? Redes de investigación, como a rede de investigacións queer, que se está poñendo agora en marcha, son super importantes a hora de poder ollar este pasado noso, non? Bueno, pois tamén hai que cruzar e criticar as fontes. Non podemos creernos ao pé da letra tampouco todo o que aparece. Sempre temos que cuestionalo. Esta é unha tarefa da metodoloxía histórica principal, non? Cando atopamos algo temos que contrastalo, temos que discutilo, temos que criticalo en primeiro momento, presentarlo a outras colegas, debatilo, non? E así é como realmente pois, imos obtendo estes pequenos rastros do pasado que nos poden axudar hoxe en día. Tamén é moi importante saber seleccionar o documento, non? E enmarcalo no contexto. Por exemplo, co tema do transformismo, que podemos extraer de aí? Podemos extraer que eran homes ou mulleres, porque tamén as había, estou falando en termos cis, porque non temos información para ir alén diso, non? Que estaban performativizando o xénero oposto e que estaban creando un grande impacto social, pero non podemos dicir que eran drag queens ou drag kings, non? Porque é unha imaxe actual. Temos que criticar iso. Temos que criticar as fontes e criticar tamén como as ollamos, non? E como as ollamos, sobre todo no presente, e coas construccións que temos nos feitas na cabeza. Aquí poño vos algúns exemplos máis. Por exemplo, este foi unha das múltiples películas que rodou polo país no ano 9, creo, ou 10, non? Que directamente preguntaba se chico ou chica, non? Facía alusión ao que hoxe en día podemos comprender como trans. Isto é unha das cancións que cantaba unha comparsa do Entroido, envioulle ao Concello de Santiago de Compostela este pasquín, non? Para que o aprobaran e eles deixaran cantalo, non? Bueno, pois se observamos, aprobouno o Concello, por certo, e deixoulles cantalo, e se observamos algunhas estrofas, pois dicían, por exemplo, en el portal de una casa que hay, en la cuesta de Sar, se dedican unas chicas por las noches a bailar. Entre copa y copa bailan seguidillas, con la ropa alzada hasta las rodillas. Cuando el baile hondo les llega a cansar, juegan a la brisca y beben champán. Y después del juego, para terminar, se dedican a outro baile que non podemos citar. Non? Tamén dicía esta comparsa, aquí estamos falando do ano 1908, vale? Aquí están los cazadores, que nuestro arte es cazar, y lo mismo hacemos blanco por delante o por detrás. Si una polla vieja se pone al alcance, no le disparamos, porque es tiro en balde. Si algún pollo joven no vuela al compás, a ese le tiramos siempre por detrás. Si una polla joven hace el gorrión, le tiramos por delante porque apuntamos mejor. Bueno, podemos interpretarlo como que iramos, non? Eu teño bastante claro. Pero de novo, volvo a situalo. Compostela, ano 1908, unhas coplas aprobadas polo Concello, unhas coplas cantadas nesas rúas, non? Unhas coplas que evidentemente despertaron un ambiente festivo, non? E que evidentemente nos leva a penetrar nesas mentes daqueles anos, porque sempre eu penso que cando facemos historia temos que intentar empatizar e colocarnos aí, deixando fora, como dicen, todos os presentismos que poidamos, pero que, non sei, eu sinceramente como investigadora non agardaba topar, non? Pareceme bastante interesante. E logo, xa para rematar, bueno, pois xa cando estamos no período do franquismo, non? A pesquisa sobre este tipo de fontes pareceme sumamente complicada,
pero sumamente complicada. En primeiro lugar, porque hai moitas dificultades de acceso, non? Debe habelas tamén, son leis que están para protexer os datos, non? Mais ás veces son moi restrictivas. Eu, por sorte, que conto cunha bolsa da Deputación este ano, puiden ter as autorizacións para velos, pero xeralmente non adoitan deixar en moitos lugares, non? Eu aquí gustaríame simplemente presentarvos unha cuestión interesante que me atopei a hora de estudar a represión da disidencia sexual no franquismo, non? E que sempre se nos dixo, non chego a cuestionalo, non teño aínda a capacidade de facelo, non? Pero sempre se nos dixo que no franquismo perseguiuse a diversidade sexual a partir da lei de vagos e maleantes e a partir da lei de peligrosidade social, non? Non sei, quizáis iso para Galiza non fora a tónica xeral, non? Eu penso iso coas miñas últimas investigacións no sentido de que, en primeiro lugar, ten bastantes valeiros esta interpretación, porque estas leis non comenzaron a criminalizar a diversidade ata o ano 1954, non? E preguntámonos que pasou antes. Podíase ser homosexual abertamente na posguerra? Malia que un dos transformistas máis famosos actuou en Compostela no ano 41, non? Aínda. Mas sí, lévanos a pensar que pasou antes disto, que acontecía. Entón, eu fun aos arquivos do Arquivo Especial de Vagos e Maleantes de León, que era o que xulgaba antes fixo o de Bilbao, pero a partir do 66 fixo o de León, na Galiza, disidencia sexual, entre outras cuestións, non? E atopei que en cuestión de 3 anos, 66, 67 e 68, só había 8 casos. 8 casos de criminalización á disidencia sexual repartidos, ademais, en 4 causas. O cal, si estudamos, bueno, aquí temos a Jordi que nos pode alumbrar bastante sobre esta cuestión, pero si estudamos o que aconteceu en outros lugares como Barcelona ou Madrid, é irrisorio, non? 8 casos en 3 anos. Eu penso, é que non había persoas homosexuais, persoas trans, persoas lésbicas na Galiza do franquismo, non? É que marchaban todas para Barcelona e Madrid, moitas, a meirande parte seguramente, pero todas. Que acontecía? Non. Entón, por isto, poño como exemplo para amosar a importancia da crítica de fontes que cando fun aos arquivos da Audiencia da Coruña a contrastar esta fonte, decateime de que por os mesmos anos había moitos máis casos no caso da Audiencia da Coruña. Incluso había casos na Audiencia da Coruña que non foran enviados a ser xulgados despois ao Tribunal de Vagos e Maleantes, non? Un exemplo, pois unha parella de homes que estaban practicando sexo na Torre de Hércules nun coche, non? A policía detivos, os dous, pero só procesou a un deles, a outro que estaba casado non o procesou, non? E isto levanos a pensar, ou a min levame a pensar ou formular unha hipótese que co tempo haberá que traballar mellor para o caso da Galiza, repito. E se acaso non facían falta leis de vagos maleantes para criminalizar a disidencia sexual na Galiza, non? Ese acaso estaba inmerso nos tribunais franquistas ordinarios? Ese acaso era algo común que detiveran as persoas que amosaban en público a súa disidencia sexual, non? máis do que pensamos hoxe en día. Hai outro caso, por exemplo, dous homes que aquí, xa que estamos perto de Betanzos, apetecíame lembralo, non? Dous homes que tiveron a osadía de andar por Betanzos collidos da man, non? E despois remataron nun parque da cidade, non sei exactamente onde, pois tamén practicando sexo, non? Tamén os detiveron. Tampouco foron os xulgados de vagos maleantes, non? Pero son historias que están aí e que realmente, se conseguimos trascender esta interpretación, pois igual poderemos ollalas mellor. E aquí trousevos isto, xa para rematar. Bueno, isto é simplemente son fotos, non? Destes arquivos. Aquí fálanos de dúas persoas detidas por realizar en varias ocasións actos homosexuais na cidade da Coruña, e aquí temos as etiquetas que se expuñan ao lado dos nomes, non podemos usar os nomes por lei, pero basicamente pois invertido, homosexual. Traigo vos estas etiquetas porque pareceme moi curioso de quen é esta letra, non? Esta letra é do xuíz do xulgado especial de vagos e maleantes, que non era outra que o pai de Mariano Rajoy. Así que aquí temos a súa letra. Nada, xa para rematar, porque non sei como vou de tempo, quería facer isto o máis rápido posible. Basicamente iso, temos, xa vamos ou Carlos tamén co tema da literatura, multitude de fontes e exemplos de disidencia sexual na Galiza do pasado, non? Temos multitude de xeitos de ollarnos no pasado e de reinterpretar
a nosa historia e con iso construir memoria, non? Que é ao final o que estamos facendo hoxe en día aquí, non? Temos que ter cuidado coas identidades actuais, temos que entender que non son o mesmo, mas tampouco temos que desbotala de todo, porque temos que, dende a miña opinión, temos que xerar ligazós, non? Pode ser que haxa moita xente que diga que non podemos dicir que o feito do transformismo escénico sexa unha historia trans. Para min si o é, non porque eles foran trans, como eu me comprendo como muller trans, sino porque eu como muller trans resultame moi importante para as miñas genealoxías proxectarme no pasado e entender que houve xente que tivo un espazo de liberdade para facer transicións, male que puntuais, que eran exactamente a mesma que eu fixen, non? E, polo tanto, pareceme que ten un potencial moi grande na nosa memoria saber traballar as identidades actuais no pasado, non? Se ven cos cuidados, cos precaucións que eu dixen, e, polo tanto, construir genealoxías de todo o colectivo para seguir avanzando, non? Como non, necesidade de aplicar o método histórico, contrastar fontes, criticalas, preguntar a colegas, facer redén de investigación, non? Bueno, pois aquí temos a outra gran compañeira que que tamén está nestas. Moitas grazas. Empezo xa? Ola, boas tardes. Bueno, boas tardes, non, bos días. Bueno, casi tardes. Bueno, agradecer en primeiro lugar en nome de toda la Comisión Técnica de Asesoramento do CEDIF este convite, en especial a Eva, o ternos chamado e darnos a oportunidade de dar a coñecer os traballos, bueno, unha parte dos traballos que o CEDIF está realizando para a recuperación de documentación e memoria tanto do movimento feminista organizado como o XLTBI. O vou a facer a través de unha visita, supoño que o CEDIF vos sona poquísimo, porque en realidad existe desde finais de 2019, e o vou a facer a través vamos a chegar á web do CEDIF. Me interesa, o sea, vou a pasar moi rápido, que vos vou a ensinar, basicamente son os recursos que temos, ver a maneira de navegar, agora non sei que pasou aquí, chegar ao portal do Consello da Cultura Galega, tan fácil como poñer Consello da Cultura Galega en Google. Espero que vaya rápido, porque, claro, dependo bastante da Consello da Cultura Galega.gal. Bueno, aquí entramos. Se queredes saber algo máis do Consello da Cultura Galega, pois, en institución, que é, as partes que o compoñen, decirvos basicamente que é unha institución creada en 1983 por mandato parlamentario e un organismo asesor e consultivo, que, bueno, que unha das como poderedes ver, unha das tarefas que ten encomendadas é a recuperación e a preservación do patrimonio cultural galego. De aí que teña creado varios centros de documentación e arquivos, e por eso está desde no desplegable fondos, podedes chegar ao centro de a web do Centro de Documentación e Igualdade e Feminismo. Tamén se o poñedes na rede, directamente vos vai levar a este espacio web. Bueno, se queredes saber máis sobre o web do CEDIF, solamente vos quero contar que a creación do CEDIF en 2019,
obedeceu a que as liñas de igualdade, de xénero, feministas, que xa sei que asociar este tipo de ideas a institucións a veces é duro, pero as mulleres que compoñen as comisións, as sucesivas comisións, a que foi a Comisión de Xénero en 2005, que pasou a ser coñecida como Comisión de Igualdade en 2007 e que hasta 2019 funcionou, cando xa se formou o CEDIF, pois xa leva un tempo de traballo aí, e está composto por mulleres feministas. Eso explica ben, non, as liñas de traballo desenvolvidas. Os servicios que ofrece, pois aquí os podedes ter, nos obxectivos veredes que un dos elementos é, por suposto, a recuperación da documentación, a memoria e, sobre todo, a posta a disposición pública. A composición no histórico, veredes o nome de todas as mulleres que participan, e homes, porque tivemos tamén de maneira minoritaria, pero tamén neste momento non, na comisión asesora actual non, pero pasaron cuantos homes. No espacio álbum de mulleres, que este pode ser un espacio web que igual vos sona máis, porque estuvo navegando na rede de internet desde 2005, e era, bueno, a maneira na que todo o proceso de recuperación de documentación e memoria vinculada ás mulleres la vertíamos a través do álbum de mulleres. Para este caso que nos ocupa, recomendo que vallades ás liñas do tempo. Non entramos porque senón perdemos moito tempo e xa estamos moi enriba do tempo. Ten dúas versións, unha liña do tempo interactiva e unha que é un documento PDF que renovamos e refacemos. É unha cronoloxía, basicamente. E, pois eso, a través dos anos, incluímos tamén aquelas noticias, elementos, datos, non? Relativos non solamente ao movimento feminista, sino tamén a gais, lesbianas, todos os movimentos sociais en xeral, non? Recomendo que vaiades, e en canto ás monografías temáticas, como sabedes, hai un gran número de activistas, si ben a monografía temática que se titula Mulleres e Artes Visuais, non? Vos la recomendo, máis que nada, si se fai un percorrido histórico, todas estas monografías temáticas son eso, monografías de documentos, fotografías e tal, a través da historia, nas que a recuperación das revistas feministas publicadas en Galicia xoga un papel importante, pero que, bueno, que hai que ter en conta que por parte de accións, o activismo ten o seu lugar tamén na crítica feminista e bueno, digo que eso a nivel eventos, pois eso, no Consello da Cultura Galega se realiza unha serie se organizan xornadas, e quero destacar aquí a maior parte das que, o sea, a través da web do CEDIF, ainda non están todas as que, porque o feito de que exista o CEDIF non quere decir que únicamente as cuestións relativas ás mulleres, os feminismos e todas estas cuestións, a LGTB e tal, a realice solamente o CEDIF, non. Unha das cousas que hai diferentes seccións e comisións que tamén se encargan de, bueno, realizan tamén actividades neste sentido. Entón, quero destacar aquí as de temática LGTB, que a sección de pensamento ven desenvolvendo desde 2019, e que a Pensar con Orgullo, e que o martes da semana que ven, contando coa presencia de algunhas relatoras que tamén estiveron aquí, vai a ter o seu lugar, e aí se vai a presentar tamén unha recollida de voces nas que estades volas dúas e outra terceira persoa, que son proxectos moi interesantes, está recollendo a memoria viva, non? E, por certo, pois eso, darlle tamén a noraboa a Agroqueer por a tarefa que están facendo tamén nese sentido, que nos encantou saber que eso existía. E nada, sinalar ao final, nos vamos ir ao final, simplemente para sinalar dous feitos. Primeiro, que a
a crítica a como están os arquivos públicos, o interese polos centros de documentación de mulleres, pois está sempre presente no Consello. De feito, esos dos informes dos que se falou obedecen eso sobre todo o informe que fixemos sobre os arquivos públicos en Galicia, pois, foi unha revisión que fixemos sobre o estado actual dos arquivos, que se fixou desde unha óptica de xénero e feminista, e destacábamos todo aquilo que falta nos arquivos e que non se toma en conta en relación a la hora de poder, de que un arquivo, un centro de documentación, unha biblioteca poda fornecer documentación que nos axuda a entender a realidade social e a historia da realidade social en toda a súa amplitude, porque máis alá que me está preguntando cousas, que lle digo? Que me pregunte máis tarde. Vale, que é moi importante para os propios colectivos, para o propio feminismo, conservar a súa historia e a súa memoria, pero que é fundamental para construir unha memoria xeitada, non perder de vista todas esas cuestións. Non me estás contando unha historia real se estás eliminando certos grupos sociais. E, bueno, isto cabe ampliálo pensei que viñas... que non se me está oindo, alá. No, é que onte estiven por streaming e me din conta, e dixen, teño que me fixar para que se me escoite, pero despois non o fixen. Bien, outra das cuestións que quería destacar é, bueno, eso que o noso proceso de recuperación da documentación e memoria levou a elaborar este documento, un informe sobre o procedimento que fixemos, está en rede, o podedes buscar, descargar e demais. E, bueno, aí podedes ver a cantidade de organizacións, non solamente feministas, sino aquelas sindicais, obreiras e demais, onde as mulleres feministas teñen actividade, que tamén desenvolveron actividade político-reivindicativa en temas non solamente a favor das mulleres, sino tamén a favor das mulleres, quero dicir, en contra do patriarcado, sino tamén en contra do heterocentrismo, con frecuencia, e do etnocentrismo, incluso. Ben, entonces, agora teño que... Nos vamos a xa falar máis dos fondos, non? Fondos temos, como podes ver aquí, hemerográficos especializados, os vamos a deter un poquinho máis en Asalla, publicacións feministas e LSTB, e todas aquelas que se poden consultar en sala. Temos fondos bibliográficos, as dúas coleccións especiais que están enmarcadas no que demos en chamar Memoria en Movimento, e é onde máis nos vamos a centrar. Despois, se queredes ver máis cousas, entrades e vedes. Ben, Asalla publicacións periódicas feministas e LSTBIQ+, é un proxecto que iniciamos xunto coa colaboración do que antes era Centre Dona e Literatura da Universidade de Barcelona, que hoxe en día se chama DUC, e seguimos traballando. Empezamos no ano 2012 e se presentou... E se presentou por primeira vez no ano 2014. Fixemos a primeira achega de revistas. Basicamente consiste en poñer unha posta a disposición pública, de revistas... Está vendo un ruido raro, non? Pois eu estou escoitando un ruido. Sí, verdad que sí, es que por eso. Bueno, pero se non se escoita un rum raro. Bueno, pero... pois eso, consiste, pero non como centro de documentación, ou eso, justamente buscamos a maneira de poder ofrecer a maior información que podamos de todas as revistas. Vamos a ver. Así quedan amosados todos os rexistros. Estas son todas as cabeceiras que vamos colgando.
cando presentamos en 2014, presentamos unha digitalización parcial da revista Festa da Palabra Silenciada e da revista Andaina e completa da revista Asaia, pola que é a primeira revista feminista que se publicou na Galiza, e de aí deriva o nome do propio repositorio. Vamos a entrar... as revistas máis antiguas datan de mediados dos anos 60, pois son A Muller e a Loita, e de 60 hasta comezos de 2000 temos cabeceiras. Por estar na temática que estamos e por estar en primer lugar, vos ensino os interiores como procesamos cada unha das revistas, entrando en as máis perralleiras. Son un total de 5 números, como teñen o número 0, chegan hasta o número 4, facemos un pequeno texto explicativo das revistas, unha descripción pormenorizada das revistas, e despois en cada unha delas, aparte de que as podedes descargar libremente cando que irades, entrar nelas, ir páxina a páxina, facemos un resumo que asiliza bastante, cando se vai buscando determinada información, pois axuda bastante a saber, pois me interesa, non me interesa. Aquí hai un índice que presenta certas eivas, porque é un índice que vai directamente a unha base de datos en donde hai certas cousas que non poden ser recollidas. Como, por exemplo, na revista Más Perralleras usaron cantidade de pseudónimos, se di, non? Para falar, ou sobrenomes. O sea, non coñecemos casi verdadeiramente os nomes e os apelidos das persoas firmantes. Eses nomes non poden ir recollidos aí. Hoxe pola mañán estive aquí falando para ver se conseguimos os nomes de todas e cada unha das persoas que están detrás deses alias para poder completar, para que se puedan ver aquí. Pero nós, para solucionar ese problema, que era algo que tamén sucedía nas revistas feministas, sobre todo nas primeiras publicacións, firmaba Pili, firmaba Loli, firmaba unha que estaba cansada, a outra... Entón, xa desde o comenzo articulamos a existencia destes índices documentados. É un documento PDF que podedes descargar e, ademais, pode ter un buscador, non? É moito máis pormenorizado e ese tipo de información que non pode ir en unha base de datos máis oficial, pois están recollidas aquí. E, asilizaban moitísimo a búsqueda, no sentido de que podes buscar palabras e demais. Non ves? Aquí aparece unha talibana, a perpetradora de Erasmus, Pía de Tolomei, o sea, hai moi poucos nomes e apelidos. Nas revistas feministas pasa exactamente o mismo, ou firman colectivos, co cual non sabes que nomes hai detrás, e entón, ideamos esta maneira para poder... Vámonos aquí. E así todas elas. Nos vamos agora a... As periódicas en sala. Vedes aquí unha breve mostra das periódicas en sala. Son revistas que non están publicadas en Galiza, que de momento é prioritario que sigamos facendo un proceso de digitalización das galegas e, polo tanto, estas, non? E, diferentes revistas, como vedes, hai unha maioría de revistas feministas e de mulleres, pero, para poder coñecelas, entrades desde aquí, o que nos vai a levar a base de datos onde metemos todos os nosos fondos é a rede de bibliotecas de Galicia e a través deste, chegades ao buscador da rede de bibliotecas de Galicia e podedes ver todas as revistas que aquí temos, se vos interesa, a través de... aquí,
a través do noso correo, do noso enderezo electrónico, facedes a petición e que irades, e ademais aí xa sabedes si son de acceso, si son de empréstimo, si solamente de lectura en biblioteca. Temos que atender previa cita, evidentemente, ahora en tempos de COVID, pero de non ser tempos de COVID tamén temos que facelo, porque a institución é moi pequerrechiña e non temos que ver os espacios. En canto aos fondos bibliográficos, exactamente o mismo, os fondos bibliográficos non os temos digitalizados e é o mesmo procedimento que na... vamos a pasar detrás, porque se non nos salimos de aí. E además teño despois un PowerPoint que quero pasar rápido e xa, bueno, pois eso. Aparecen moitos máis títulos. Temos un total de... veía onte... salen un... ahora non atopo, pero non me vou a entreter en que número, porque se veía aí. Sextina é un espacio que ideamos porque hai neses fondos bibliográficos temos, pois, bueno, certa documentación rara, diferente e tal. Estou enrollándome moito, non? Non sei. Ya, vale. Vamos digitalizando e poñendo en rede. A primeira que saliu, se chama Sextina porque cada 6 meses, non? A primeira vez. A primeira unidade didáctica feita desde unha ollada non sexista, en galego, un políptico, que se queredes podedes entrar, e incluímos aí, creo que mes e medio, os materiais das Xornadas Feministas Galegas de 1 a 4 de novembro de 1984. Non sei se vai a cargar, quería ensinarvos o índice, porque aí veredes que hubo varias intervencións nas que as lésbicas eran protagonistas. Estamos no ano 1984 e aí a Comisión de Lesbianas de AGM, da que falou ante Nanina Santos Castroviejo, pois estaba presente. O Fondo Especial do Movemento Feminista, empezamos a traballar con el en 2005, obviamente a cuestión da sexualidade, a norma heterosexual, xa, sobre todo a partir de do ano 83 e demais, aquí únicamente hai unha galería. Temos material digitalizado, estamos no proceso de poñelo en rede, pero de momento solamente é de consulta en sala, previa. Canto Fondo Especial LGTB, é certo que gran parte se alimenta con moita documentación que xa viña asociada ao movemento feminista, que, como se falaba onte, existiron vínculos entre, sobre todo os primeiros 28 de xuños, entre o movemento feminista e os grupos de lesbianas e gais activos no momento. E aquí tedes unha pequena mostra, unha pequena galería de materiais que vos podedes atopar desde es que se me move só, espera. Desde manifestos, pancartas, aquí vedes o colectivo homosexual de Compostela e a Comisión de Lesbianas da AGM, prensa, e na prensa sí que se recolle... A prensa está formada tamén moito por doazóns das propias organizacións feministas que se ocupaban de guardar esa información. Nós tamén vamos recuperando ese tipo de soportes. E, bueno, non solamente se recollen novas que estén a favor de darlle dereitos e pensar a homosexualidade, as lesbianas, gais ou transexual desde unha óptica máis naturalizadora. Tamén hai, bueno, moitas novas, nas que se recollen prácticas discriminadoras contra eles. Cartas, temos tamén cartas, autocolantes, follas, boandeiras do que máis hai, follas boandeiras que neste caso responde a Libreríades, que tuvo o seu tempo a comezos de 2000 en Vigo, autoedicións, folletos, roteiros, que tamén, e cartéis, de cartelerías.
E tamén a partir de, bueno, hai un tempo esta parte, pois tamén nos ocupamos cando hai tempo de facer descargas de material que xa se crea digitalizado. E creo que isto é todo o que vos quero ensinar do web. E para facer así un breve repaso, pois fixen un PowerPoint con unhas fotiños que nos vai permitir, pois bueno, revisar un poquito máis o que vimos. A ver como lle poño a pantalla. Que? Abaixo a dereita. Ai, que o meu ten arriba. Non estou... Onde está 67, aí xusto, ali, al lado. Aquí. Pero dalle aí o bocadillo, dalle a apretar. Non quere. Aquí. Bueno. Pois nada, vos mostro. Estas son as revistas que neste momento faen parte da Hemeroteca Feminista Salla, de que vos dixen, comprenden entre ano 1981 e 2006. Quería facer un chamamento sobre a revista Turuxo, que o último número nos faltan, bueno, nos chegou en fotocopias e nos faltan un par de páxinas. Se alguén ten esa, xa que estamos neste foro, se alguén ten a amabilidade de facérnosla chegar para que podamos completala, nos sería estupendo. Estas son as revistas que están procesadas. As revistas pendientes. Ahora mismo estamos procesando a revista Somos. Temos todos os números, agás o número 1. Outro día vin, vendo na rede, que a organización nos mesmas a ten digitalizada. Necesitamos contactar con elas para poder, pois logo falamos. É importante. Gaixeta, a Gaixeta chegarannos un ou dous números, gracias tamén a un espacio web de Milomes que están aí digitalizadas, as descargamos e as empezamos a procesar. E tamén queremos un contacto con alguén de Milomes. Perfecto, falamos. Temos pendiente tamén a revista Menlaces, que solamente tivo un ano de duración. Ten, sobre todo, recolle moitos espacios de ocio, bueno, casi todas recollen espacios de ocio, espazos de encontro e demais, e ademais se xunta con artigos que escribeche nesta revista. Galicia Nazón Queer está aí pendiente, como está tamén Revirada, que me preguntaba, que, bueno, como son revistas vivas, non nos estamos ocupando moito, o sea, preferimos, antes que nada, recuperar o que xa non... Aquí temos, pois, eso, unha mostra de revistas de lesbianas, a que onte nomeaba Nanina, do colectivo de lesbianas de Madrid, outras de Euskadi, outra latinoamericana, e quise entrar esta revista, nosotras, hai uns cuantos números, que saliu con un carácter como máis comercial a comezos dos 2000. Tamén algún número de revistas de organizacións, como a de Kogan ou Xente Gai Estur, e a revista Cero ou unha especie de enciclopedia, non? Algo así, hai un par de números nos que, bueno, se fai un pouco de historia. Bueno, os trouxen aquí porque se fai referencia en algún artigo á presenza de das federacións, das plataformas de liberación sexual en Vigo nos anos 70. Temos tamén revistas que presentan monográficos, non? Quixen traer esta en concreto, podes aquí que ten un artigo que é mitos lésbicos, porque tuvo o colectivo Boga, tivo o seu lugar, foron entrevistadas para realizar esta revista, se repite a historia con o que ocorreu no colectivo de Madrid, porque, bueno, a revista publicou lo que le dio la gana, con las fotos que le dio la gana, e dando a versión que le dio la gana. E, bueno, temos tamén, Carlos, temos por aí tamén a túa... Temos tamén investigacións que non están publicadas, simplemente para uso de investigación e para quen quera... bueno, eso. Dentro da bibliografía vos destaco aquí unos cuantos títulos de
que se fixeron en Galicia, o de conciencia singular de sexo obedece a unhas xornadas que se fixeron en Vigo, na Universidade de Vigo, eu diría que na segunda metade del 90. Tamén temos fondo de transexual, é certo que é máis minoritario, e quixen traer a portada das xornadas feministas de 1993, realizadas en Madrid por a coordinadora de organizacións feministas do Estado, porque é a primeira vez, ti facías alusión a ela, da que o movimento feminista amosaba públicamente un interés pola transexualidade, non? De unha maneira formal. E aquí, bueno, vos traio unha mostra de diferentes títulos que hai os que podedes ver, aquí é unha pequena mostra de... E, finalmente, como conclusión de cuántas organizacións, documentación, canta... A ver, non é número, quero decir, hai organizacións das que solamente nos pasa o mismo que o movimento feminista. Organizacións das que só temos un documento, outras temos moitísimo máis, pero, bueno, en realidad hai 30 organizacións representadas aquí, de toda Galiza, de diferentes lugares. Debemos de contar aproximadamente entre 250 e 300 documentos, non podería dicilo, e a cronoloxía de produción está entre 80 e o 2021. Temos a coordinadora de colectivos gais de Galicia, con actividade nos anos 80, o colectivo Gai da Coruña, aquí non sei que pasou. Pero me falta outra dos 80, co colectivo homosexual de Compostela. Pois como sinto, non sei que pasou. Este é un cartel que circulou nos anos 90 por Santiago de Compostela, donde un señor falaba, nos puña el exemplo de do malo que era que fora homosexual e deixara de selo, e va por aí amosándose como exemplo. Campañas, se falou aí un momento das campañas da apostasía, aí temos as do colectivo Gai de Compostela, colectivo Gai Coruñés, nosotras tal como somos, e isto no que se ve que cada 28 de xuño as organizacións existentes se reúnen para facer as celebracións. Este é un díptico en concreto que esa páxina falaba do colectivo homosexual de Compostela e non sei cuantas máis. Bueno, o colectivo Boga, Milomes, o colectivo Gai e Lesbiano de Ourense, Legais, vamos entrando xa no 2000, Legais, colectivo Transgaliza, Alas Lugo, Raras Somos Todas, e igual que antes, como los 28 de xuño, a xente se xunta e que vai habendo redes de relacións. A Maripolleres Pecarias, Panteras Rosas Galicia, Alas da Coruña, Nos Mesmas, Aglet, Agroqueer, e non sei que pasa. Bueno, pois se quedou. Traía os exemplos de carteles de 28 de xuño, unha serie de... E quería terminar, destacando que as festas, a organización de festas, o sentido do humor é algo que caracteriza, eu diría, todo o camiño do feito, polo menos en Galicia, polo movimento de lesbianas, gais, LGBT, bisexuais e demais. E, que temos a documentación aí, a que lle interese, que era, para o que queirades estamos aí. E por outro lado, porque es que ahora, momento, es que isto sí que é importante. Unha das cousas que estamos vendo é que hai unha serie de recursos a nivel digital que están ben, as propias webs das organizacións funcionan como unha especie de arquivo. Tú podes recuperar a información que vos mesmas a través do Facebook e demais, 1900 tal, vale. Grazas á colaboración, o Consello da Cultura ten firmado un convenio de colaboración coa USC e estamos tendo alumnado en prácticas. E é unha sorte, porque gracias a estos, entre outras cousas que van facendo, porque tamén traballan na hemeroteca Saia, unha das cousas que estamos empezando a facer é intentar recuperar, guardar
á información que está neses blogs. Porque pasa exactamente o mismo que cos grupos e colectivos feministas que funcionaron únicamente a través da rede e que xa a documentación está aí, que levan anos sin traballar e en menos de nada nos vamos a quedar sin esa documentación. Que a veces non nos damos conta, que vamos con toda a tranquilidade vertendo na rede e non nos damos conta de que podemos perder toda esa información. E nada, facer un chamamento a que, por favor, vos acordedes de que estamos nós ou de calquer outro arquivo ou biblioteca que saibades que o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos en Vigo, si é que teñen capacidade, que estamos aí para recibir información, non? E que é moi importante non perder de vista que o papel, ao final, era máis resistente que a rede de internet. E, por favor, non o perdades de vista. Bueno, e aquí, fixen o archivo.net, que sí que está recollendo a maribolleras precarias, non me vi. O sea, que está vendo un proxecto que descubrín outro día de dicionario gai lésbico galego, non sei se sabedes, supoño que sí. E iso. Bueno, moitísimas grazas ás dúas. Eu desculparme porque no meu papel de moderadora me metín tanto na charla de Daniela que me esquecín do tempo e todo, pero creo que foi un placer podelas escoitar. Destacar das dúas, non, dous comentarios que fixeron que me parecen moi importantes. De Daniela, cando mencionou como durante a historia pode ver a flutuación dos dereitos e da situación social do colectivo LGTB, o que nos indica que podemos perder o que temos acadado ata agora, non? Temos que estar alerta, temos que seguir empurrando polos nosos dereitos e loitando por eles. Marián, cando mencionaches que nos arquivos, non? No Arquivos Públicos de Galiza, unha perspectiva de xénero e feminista que non atopamos, non, a historia realmente contada cando deixamos de lado certos colectivos nesa historia, non? Me parece moi importante. Entón, bueno, pasarvos a palabra, non sei se queredes facerse algunha pregunta. Carlos. Mentras chega a donde Carlos, tamén moitas veces hai que ter en conta as cousas que pasan nos arquivos e que ao mellor si hai documentación. O problema é que non a teñen, non contemplan nos sistemas de sistematización de esa documentación a posibilidade de que alguén poda chegar e decir tedes algo desto, porque e facilitar a forma de arquivo, claro, tamén como se porque moitas veces eso, supoño que a Daniela a ti te pasou, non temos nada, pero escarbarías e atopas. E eso. Sí, pois moitísimos parabéns ás dúas, é super interesante, aprendín moito co que comentastes, e pareceme tamén moi interesante o apoio das institucións en ambos os casos, non? Porque cando hai que criticalas, non hai dúbida, é importante esa liberdade e pular para que o fagan mellor, mas efectivamente que haxa esa bolsa da Deputación da Coruña, que haxa iso do Consello da Cultura galega, pois é moi positivo, tanto para desenterrar aspectos fascinantes do noso pasado, como para preservarmos, non? Vendo a exposición... que me acaban de avisar que teño que ir por abaixo. Vendo a exposición, Marián, tamén parecía... Veu má cabeza a posibilidade tamén de, no arquivo, entrar en as revistas pornográficas e eróticas gays, no sentido de que víamos algunhas das revistas que puñas, non? E víamos que hai imaxes que moitas veces ían... claro que hai que ter en conta como funcionaba todo isto. Digo porque algunhas desas revistas no pasado, aínda que supoño que moitas é dificilísimo de encontrar, pois tiñan un papel que ia máis alá da exhibición erótica. Moitas veces era contactos, o cal tamén a nivel xeográfico de como aparecen os galegos neses contactos, é moi interesante, as vivencias, a divulgación histórica, como que en principio se presentaba como unha revista dunha cousa, terminaba sendo outra, non? E iso pareceme que é moi interesante. Despois, escoitándovos as dúas, e tamén mesturando con cousas que me interesan a min, cousas do pasado, da literatura, pero máis, non? Pareceme que sería interesante facermos entre todas e todos unha especie de mapa da xeografía LGTB galega, non? Con todas esas historias, porque é moitísimo que se pode descubrir. Por exemplo, estou fascinado co tema de Betanzos que comentabas. Non sei se podes ampliar un pouquiño esa
esa información deses dous homes que ian collidos da man, e obrigadísimo as dúas, é unha maravilla o que aprendemos hoxe, que luxo. Pois, non sei se me escoita co de Betanzos, non, basicamente é un expediente, non, de persecución policial, non? Bon, teño que pasar os datos que teño collidos, porque a verdade é que había moitas restricciones de arquivo para acceder a esas consultas. Comparto tamén o que di Marian, que me parece super interesante, de como esas cousas están aí, pero non están catalogadas, non? Entón, sería moito máis doado se estiveran, por exemplo, con este tipo de cuestións, como a de Betanzos, que debe haber moitísimas, simplemente pon na descripción dos arquivos escándalo público, non? El escándalo público podía ser dende este caso ata, pois, alguén que fora espido pola rúa, non? Entón foi moi casual atopalos, e no caso de Betanzos, pois era eso, eran pasareiche a información que teño. Basicamente, dous homes que ían, segundo decían as testemuñas da man, pola praza principal da cidade de Betanzos, non? Era unha noite, parece ser que ían medio de festa ou medio borrachos, remataron nun espazo público, non sei dicirche agora calé, practicando sexo, non? Pois entón aí chegou a policía, porque a policía xa os seguía, dende que os viu da man, non? Xa comezou a seguilos, e cando os viu, pois no meollos detivos, non? Iso, que me lembra unha vez en Barcelona que me estaba bicando co mozo daquela e unha señora protestando que prácticamente que estábamos ofendendo a todo o mundo, entón sabe Deus o do sexo o que podía ser, non? Que podía ser que se daban un bico e xa o consideraban como algo... Neste caso non. Ah, Neste de caso, acordo. dígoche que non, De acordo. non lle embilicou a voz na declaración para dar detalles. E Pero despois, sí, sí que é apaixonante, porque efectivamente o que comentabas tamén de que nos arquivos unha persoa soa, que xa o que fai unha persoa soa xa é incrível, non? Ou as cousas que estás mostrando, mas penso na idade moderna. Eu sei iso na facultade de Historia, de xente que quería facer traballo sobre a persecución da sodomía na idade moderna, que lle dixeron que non había nada. Despois, que é o que acontece? Que están todos os arquivos en analizar. Entón, claro, eu encontreime tamén con un caso que era un colectivo, un bar de ambiente no século XVII. Claro, de repente dice, todo iso está sen editar. Me digo, bar de ambiente no século XVII, entendedme o chiste, non? Pero claro, que se encontraban todos no mesmo sitio. Entón, todo iso, todos os casos de delincuentes en Santiago de Compostela están tamén sen analizar, claro, entón, tamén máis parabéns, porque efectivamente non é nada doado ese traballo que estás a desenvolver. Obrigado. Non, ademais, simplemente así para puntualizar, hai unha cuestión tamén moi importante que eu decateime a hora de facer esta investigación, é que o rollo da lei de vagos maleantes realmente é un muro de formigón porque non nos permite ir alén diso, non? Por exemplo, había algúns dos casos que vin, sobre todo nas cidades da Coruña, Ferrol tamén, non eran xente na Marina, non? A Marina tiña os seus propios tribunais militares para xulgar este tipo de casos. Temos que ir a eses tribunais, temos que ir a eses arquivos, non? Por exemplo, tamén deume un soplo un colega, Emilio Grandío, non sei se coñeceredes, tamén profesor de Historia Contemporánea, que me dixo que cando estaba traballando no intermedio militar noroeste de Ferrol, que tamén había algúns expedientes que facían este tipo de alusións, non? Sobre todo nos procesos de represión dos anos da inmediata posguerra, o sea, está todo super espallado, hai que traballalo, como di Marian, non? Tamén dos arquivos, pois é super importante o que está facendo ela, porque claro, é que aforran unha de traballo cando se fai un proceso de recompilación de fontes e de catalogación, tendo en conta que a sociedade do pasado non é simplesmente o que nos ven nos libros de historia de Isabel a Católica e tali, non? Entón, pois sí, tens razón. Quédanos apenas 4 minutiños, non? Pedí a Laura palabras, a tempo. Ben, pois agradecervos, non? Pareceme que a mesa foi ben tecida, non? Porque dades desde dúas partes puntadas que van na mesma tea, non? Eu o que vexo, primeiro, que me quedo sempre coa espita, non? Desas cousas que sabemos, que a miña avoa contaba, que che contei en Ferrol, non? De que encontraron
rapaces e rapazas, bueno, un grupo de rapaces, uns vestidos de muller, outros de home, que fixeron a boda, que os colleu a Garda Civil, bueno, aos madeiros daquela, non sei se é Garda Civil, e que os subiran nun carro e pasaran por Ferrol nun carro que poñía maricóns, non? Maricones, vai. Non sei, como se podería deixar, non sei, o apunte, non? Como nunha pizarra para que quen saiba deste tema, como o que comentabas aquí de Betanzos, pois alguén poida escudar, non? Porque non só é, porque isto agora comentamos aquí, marchamos, quero dicir, se alguén sabe de Betanzos, eu teño familia en Betanzos, entón, pois, como se podería saber, non? E en canto ao teu, ao voso, de Marián, que temos materiais, podemos levar, e aparte diso, eu, polo menos, constame, non sei se Jordi tamén, algunha persoa que fora máis a Madrid, que en Princesa, onde nos reuníamos transexual, e había un fondo de documentación da muller, non? Non sei se existe, non existe, teríamos posibilidades a quen lle preguntar, e despois de outros lugares, non? Sobre todo de América Latina, que penso que sí que teñen centros de documentación, pero materiais nas casas temos, a ver, temos, seguro, porque non tanto algunhas, pero algunhas outras sí que temos cousas que non sabemos ás veces se van para a cacharela, para a fogueira ou que facer, porque tamén van ocupando espazos e quedan tamén no descoñecemento propio, xa non sei nin que teñen esta caixa. Bueno, obrigada a todas, de verdade, un placer. Por suposto, sí. Como vos dixen ao principio, non me entretiven en cal foi o proceso. As doazóns son fundamentais. Tuvemos doazóns de... Aquí están recollidas con nomes e apelidos as mulleres e as organizacións que doaron materiais, e o que levamos pedindo sempre. Porque nos chegamos ata onde chegamos. E suele pasar moitas veces que se vos esquece, porque ofertas temos tido bastantes, pero ao final, sí, pero chamas outro día, e ao final, como todas andamos a 1142, non, sí, pero por favor, xustamente o que quero sinalar. Non digo que todas as doazóns se teñan, porque non quero referir susceptibilidades, pero calquera arquivo, centro de documentación que coñezades, que institución, sí, ten que ser unha institución, porque senón se vai a perder co tempo, non? E todo que é importante que os tenades en conta. Ahora, teño todo isto aquí, que vou facer con isto? Pois, eu vou a donar a non sei onde. E tamén agradeceríamos que todo que o donedes e a donde o donedes, recibir información, porque non se trata, como centro de documentación, non intentamos ter toda a documentación do mundo mundial, pero sí información que podamos transmitir a xente interesada de, bueno, pois isto podes ir aí, isto aí, ou nun momento dado establecer, protocolos de colaboración para digitalizar, poñer en rede e garantindo sempre que o que está en papel, que xa foi feito en papel, por lo menos se conserve, que non temos por que ser nós, pero centralizar a información nos parece fundamental para poder ofrecer o servizo para o que fomos criadas. Pois si quedamos con esa chama de atención, temos que cortar, queres comentar algo? Sí. No, simplemente para responder a pregunta de Laura, e así, ademais de súa mensaxe, claro, como podemos facer? Eu penso que todas está moi ben que recopilemos cuestións, non? Que as doemos a proxectos como de Marián, non, pero é unha cuestión política. Teñen que ser as administracións, non, as que valoren este tipo de investigacións, as que poñan cartos para facelas e para divulgalas, non? A Xunta de Galiza cada ano saca uns inputs básicos de cales son as liñas de investigación que prefire que se desenvolvan no país, sempre orientadas cara ao turismo, non, cara a este tipo de cuestións. Pois o mellor un primeiro paso é que unha solución política é que se comece a valorar este tipo de historias, non, como historias que nos sirven como sociedade para medrar. E simplemente dixo a mensaxe política aí. Moi boa, moi boa. Quedamos con ela e vos animo a que sigamos co debate no Xantar. Moitas grazas, grazas ás dúas.